amiguiños, hola amiguiñas, invítovos a explorar comigo lugares cheos de maxia, emocións, fantasía e inspiración. Colled as vosas maletas que a viaxe comeza xa! Pero sabedes cal é para min a biblioteca máis bonita do mundo? Adiviñástelo? Bibliochans, porque aquí síntome como na miña casa. Grazas, nenos e nenas, por facerme sentir tan a gustiño. Espero vos aquí